A Xunta traslada a alcaldesa de Ribeira o seu compromiso co novo polígono industrial do municipio. Os empresarios agradecen a implicación e demandan accións para licitar o proxecto e comezar a súa construción o antes posible. Recentemente, a conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, mantivo unha reunión de traballo coa alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, na que afondaron na creación de solo industrial no municipio. A rexedora local destacou a implicación da titular da carteira de Industria para dar pasos en firme na creación do novo polígono na localidade. Trasladarlle pois a necesidade imperiosa e a axilidade que precisamos para poder sacar adiante o que é o novo polígono industrial de Ribeira, ese chan industrial que do que tanta necesidade temos no noso concello, xa que é coñecido por todos que fai moitos anos que Ribeira non dispón de chan industrial e a demanda por parte das empresas, do empresariado ribeirense, tamén por empresariado da comarca notoria. E ali trasladamos o que foi o proxecto, trasladamos as partidas orzamentarias das que dispoñemos, coas que estamos traballando e tamén esa lista de demandas por parte dos empresarios e empresarias que xa mostraron o seu interese por formar parte dese polígono. San Pedro apuntou que o goberno local está tamén disposto a poñer todos os terreos á disposición da Consellería, algo que lle trasladaron a Lorenzana na reunión. Son terreos xa municipais, terreos que están, son do Concello, esas dúas fincas que faltaban por mercar no Concello da Pobra, e polo tanto podemos decir que si temos a disposición do terreos e polo tanto hai que comezar a traballar no que é o desenrolo do proxecto de urbanización. Encontramos, dende logo, boa sintonía coa conselleira, que se comprometeu, como digo, a axilizar e a estudiar e a valorar todos os recursos económicos dispoñibles para que entre o Concello de Ribeira e a Xunta de Galicia podamos sacar adiante este proxecto estratéxico tan necesario para Ribeira e para o seu desenvolvemento económico e industrial. A alcaldesa de Ribeira agarda que tras este compromiso se dean pasos en firme e o novo polígono comece a construirse no presente exercicio. Creo que sería unha boa nova para este 2026 que ese polígono industrial empezase a coller forma. Xa foi prácticamente 2 millóns de euros os que leva invertidos o Concello de Ribeira co proxecto de expropiación e agora co pago destas sentencias, como sabedes, a maiores que ditou o xulgado, que hai que pagar unha compensación a algúns propietarios e, polo tanto, xa levamos un importe importante invertido e agardamos que neste primeiro semestre do ano 2026 se dean pasos en firme que demostren o compromiso que Ribeira ten con este polígono industrial e, dende logo, o firme traballo que vamos a levar a cabo en todas as xestións que sexan necesarias para poñelo a andar canto antes. O presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira, Francisco Martínez, agradeceu a boa disposición da Xunta para impulsar o proxecto do novo polígono industrial do municipio. Convenios é o que, digamos, o ano pasado, en marzo, nos había trasladado tanto aos empresarios como ao anterior alcalde, que fóramos a unha reunión co conselleira, no cual lle pedía ao alcalde que lle presentara o proxecto, que a través da Xunta se iba a elaborar convenios para poder levar a cabo o proxecto. Nós, ora, o que sabemos, pedimos ao Concello que actualice, digamos, os precios actuales para saber canto vai sacar a licitación o polígono e sobre esa base volver a concretar para saber o precio final do metro cuadrado. Nós sabemos que os compromisos que a Xunta de Galicia que nos concederon xa en marzo do ano pasado veñen sendo, digamos, os mismos que agora nos trasladan en nota de prensa, no cual tamén estamos agradecendo tanto a alcaldesa como a tinente alcalde que hayan dado estes pasos de haber comprado as parcelas. Parte indispensable para poder sacar o proxecto á licitación. Martínez sostén que teñen pendente unha reunión coa alcaldesa de Ribeira para coñecer os avances deste novo polígono. Xa están actualizados os precios para saber o precio do metro cuadrado final e sobre eso vamos a actuar. Nós creemos que en este primer semestre xa temos que ter sacar licitación, porque ahora ao fin e ao cabo o único que nos falta é sacar a licitación e non dar máis voltas a un proxecto que xa levamos demandado, xa podese dicir anos e anos e anos. Ahora só estamos para licitar, o que hai que definir é a forma de licitalo e, digamos, os importes de onde van a salir tanto os presupuestos do Concello de Ribeira máis da Xunta de Galicia. Sabemos que hai compromisos tanto do Concello como da Xunta de Galicia como da Diputación, pero, bueno, son temas que hai que abordar xa sin esperar xa demasiado tempo. Eu penso que é unha cousa primordial que xa temos que levar a cabo. Xa que considera que este proxecto ten que encaminarse nos primeiros meses do ano que acaba de iniciarse.
Non establecer a longo deste ano, falarse a longo deste ano xa digamos é moito tempo xa perdido. Xa, como dicía antes, isto xa tiña que haber estado xa de marzo do ano pasado, polas circunstancias que todos sabemos non se levou a cabo, agora compraronse as parcelas a final de diciembre, o único que queda é licitar. Hai que botarlle mans ao polígono e sacar a licitación, non queda máis, buscar en firme os apoios económicos tanto da Xunta de Galicia como do Concello de Ribeira e acabar dunha vez por todas xa deste tema. Eu penso que demorarse máis de 6 meses sin saber se se licita ou non, para nós xa é un atraso. Polo que sinala que non se poden demorar máis os prazos. Fixemos máis do que realmente, digamos, fora o noso objetivo facer, pero estuvemos encantados de levar a cabo tanto a compra de parcelas, de poder firmar eses acuerdos, e agora, por a nosa parte, o único que queda é que ao Concello e a Xunta se liciten, non hai máis volta atrás. Actualizar precios e licitalo, non hai máis portas a que tocar, tocar as que teñen que ser e que les impliquen que nós creemos e sabemos que teñen boa voluntad en sacalo adiante, pero eu penso que en un par de meses temos que ter definidos as cousas. Non podemos deixar demorar máis tempo porque ao final o único que son perjuicios para Ribeira. Sabemos como está Ribeira, sabemos como están as empresas de Ribeira, que non hai suelo, é unha pena que estén mirando en outros concellos sin ter nós un proxecto, digamos, acabar un proxecto que xa se leva invertido moitísimos cartos en ese proxecto e agora deixalo parado. Nós seguimos igual, trasladamos igual todo o noso apoio, do que desde a nosa parte podemos facer e apoiar ao Concello e a Xunta de Galicia. No referente á demanda de Chan, dos demandantes que teñen recollidos na asociación. Martínez reivindica a urxencia de actualizar os prezos e lanzar o antes posible a licitación do proxecto.